Nesta entrega analizamos outra das ferramentas importantes para o traballo, o cifrado de arquivos. PGP Tool é unha aplicación libre de escritorio con interface gráfica baseada en Java que facilita o cifrado e descifrado con PGP. PGP é un sistema de cifrado que se usa para garantir a seguridade e privacidade das comunicacións digitais. Permite cifrar e asinar correos electrónicos, ficheiros e outros tipos de datos para protexelos contra accesos non autorizados. PGP usa un sistema de cifrado de clave pública e privada. Cada usuario ten un par de claves, unha chave pública que pode compartir con outras persoas e unha clave privada que debe manter en segredo. Usos principais de PGP: seguridade no correo electrónico, autenticación e verificación de mensaxes ou ficheiros, cifrado de ficheiros. Pode usarse para protexer documentos sensibles. PGP evolucionou ata converterse en OpenPGP, un estándar aberto adoptado por moitas aplicacións. PGP Tool será especialmente útil para quen almacena información sensible no seu ordenador e para quen a sincroniza con Google Drive, Dropbox e outros e non quere que esta información quede sen cifrar. Funcionalidades: suxire automáticamente os parámetros de cifrado e descifrado, non é necesario introducilos manualmente. Interface gráfica amigable axuda a evitar que os datos sensibles queden sen cifrar, compatible coa especificación OpenPGP, soporte multiplataforma, funciona en sistemas GNU Linux, MacOS e Windows.